Saúdos, benvidos. Hoxe acompáñanos Marina Añel, presidenta, e vou non ler porque non quero deixar nada no tinteiro. Presidenta da Asociación de Fibromialxia, Síndrome de Fatiga Crónica e Sensibilidade Química Múltiple de Ourense. Benvida, Marina. Buenos días, gracias. Estes días tivestes unha charla en Ourense para falar sobre fibromialxia, porque penso que é unha enfermidade que todavía se mantén moi descoñecida, non? Entre a poboación en xeral. Moi desconocida e moi pouco axudada tamén, porque vas ao médico e cada un mándate a outro e bailas, pero botas anos hasta que te diagnostican. Como é o proceso? Entendo que chegades ao médico de atención primaria. Vas ao médico de atención primaria, diceche, pode ser un músculo, pode ser tal, dache pastillas. Tu tomas pastillas, non che pasa, volves. Ao mellor, pois, se tes un bo médico, derívate ao traumatólogo. O traumatólogo que non che ve nada. Volves outra vez á primaria. Eu cheguei a ir a de corazón, cheguei a facerme de psiquiatría, todo. É que todos os bailes que habidos é por haber. E ao final, pois, o bo día, eu tuve a sorte de que cambiaronme médico de familia, e o médico de familia, pois, sí cree moito na fibromialxia. Entonces, aí sí, el se diu conta, dice, pero tú todo isto que levas tomado, e todo isto que tes feito, todos estes anos, e foi cando me mandou a unha reumatóloga, que agora mesmo non me acordo o nombre dela na residencia, e foi a que sí me diagnosticou a fibromialxia. Unha vez diagnosticado, entendo que xa é un descanso, porque xa asumes que tes unha enfermidade con nome para que hai un tratamento. Non hai tratamento. Chega a segunda parte. Aí chega a segunda parte. Pois sí, antiinflamatorios, antidepresivos, pero total, tú sigues sufrindo o mismo, porque nada deso, en conxunto, che soluciona o problema. Sigues sintíndote mal, cada día pois tes un problema, que si, por exemplo, colles problema digestivo, que si outros días os dolores de cabeza, a veces parece que ves mal, outras veces tes a sensación de que estás súper, pero hinchadísima, aos 2 días estás normal, o sea, tes uns cambios, despois estes cambios de humor porque te ves mal, o sea, é un cúmulo de circunstancias, e despois que cada persona o leva distinto, non todas temos os mesmos síntomas. Entendo que a esos síntomas físicos se suman despois ese dano que fai na saúde mental, non? Porque ten que ser complicado convivir unha enfermidade que non ten un tratamento concreto e que varía tanto. É que tú me ves e dices, non estás tan mal porque vexo-te ben de cara. Entendes? Tú na cara non reflexas o mal que estás. A veces, por sí. Despois que te ten que aceptar a familia. Eu, no meu caso, tuve a suerte de que sí me aceptaron moi ben. Pero hai quen lle dice, que non tes nada, só eres unha queixicas. Entón, iso doiche, pero doiche un montón. E tú mesma tratas de non o decir. Eu sempre teño un lema, e sei que é unha palabra moi fea, pero digo, para min, como estás? Ben. Eu sempre estou ben. Se na casa non, porque na casa xa mo notan. Pero para que lle vou dicir a nadie que estou mal se ve que a miña cara está ben? O sea, son unhas contradicións moi grandes. Nace a asociación en Ourense, xa sodes máis dun 100 de enfermos que formades parte desa gran familia. Desta gran familia, sí, que somos sobre 101, 102. E, bueno, pois, empezamos a movernos. Agora levamos 4 anos que por parte de servicios sociales non temos axuda de ningunha clase. Non hai comunicación co Concello? Nada. Aí se suspendió totalmente todo. E máis, nós temos a psicóloga por nosa parte, temos individual, e despois temos grupal. Temos fisio, temos teatro, temos os balnearios, todo o que podemos, pero que tamén non podes pagalo todo, para todo non chega. Botades de menos as axudas
neste caso do Concello. Sí, porque... Eran axudas que antes sí había. Sí, agora estes 4 anos, pois, que nos néganosla. Como se negan outras cousas importantes. Que labor fai a asociación? Pois mira, entre nós axudámonos moito, entre todas. Apoyámonos, por exemplo, agora veu este señor darnos a charla, este reumatólogo, polo menos explícanos un pouco o que hai. Temos o oficio que é unha maravilla con nós. Xa che digo, tratamos de, pero para todo non damos. É complicado o día a día. É moi complicado, é claro, tú queres axuda, queres poder ter un oficio que che poda solucionar a papeleta e non teñas que pagar tanto, que podas ter unha axuda que che dean. Porque, olles, xa sei que todo está moi mal, pero os enfermos estamos peor. Se a xente que está ben está mal, como estamos os enfermos? Cando tú te queres levantar a mañá e dices, non me he levantado. Como son esas terapias grupais? Porque o servicio de psicoloxía que tedes, por unha parte, atende o enfermo en particular, de maneira individual. E despois formades un grupo. Como son esas terapias? Pois mira, moi ben, ali cada unha expón os seus problemas, axudámonos entre nós, a psicóloga nos vai coordinando o que mellor ve para nós. E, bueno, entre todas, pois, vamos tirando como podemos. Sodes todas mulleres? Debe haber algún home, 2 ou 3, nada máis. Todo mulleres. Sí. Homes debe haber 3 ou 4. Edades? Hai unha edad tipo? Non. Temos xente moi nova e xente, pois, maior. Non hai edad. Non hai edad. Chegamos a ter unha chica, creo que tiña 18 anos. 18 ou 19 anos. E dai hasta 80. É complexo asumir que se padece esa enfermidade? Moito. Non é dicir, pois si tes fibromialgia. É que quito co nombre. Non quitas nada en limpio, quitas o saber o que tes, pero como non che solucionan nada, porque o médico dice, bueno, pois non hai nada. Teño que che dar antidepresivos, teño que che dar antiinflamatorios, e o día a día vai non levando o mellor que podas, procura non facer esfuerzos. A mí o meu médico sempre me dice, Marina, cando vayas para ali, conta que tes que volver. Pensa sempre eso, nunca forces máis do que das. Permítevos levar unha vida normal no día a día? Pódese traballar? Non. Eu estuve traballando porque os autónomos non temos outro remedio, pero tiña días horribles. E agora xa vou facer 71 anos, claro, xa estou jubilada. Pero entendo esta xente que é nova o mal que o está pasando. Moi mal. E despois cos médicos, pois, claro, tamén, non sei se non poden ou non queren. Porque tampouco teñen axudas, veles, para poder tirar por nós. Tampouco hai moita investigación agora mesmo, en xeral, no caso da fibromialgia? Que yo sepa nada. Non debe haber nada. Si, hai moitas charlas, moitas cousas, pero non sale nada en concreto. Entendes? Eu, agora, últimamente, xa desistín de facer pruebas. Dixen, non, porque a mellor dicen, este tratamento tal, saliu a... Digo, non, despois de tantas cousas, eu xa non quero nada novo. Canto tempo levas diagnosticada, Marina? Pois, mira, debo levar uns 16 anos ou 17. Na asociación, que despois tirando de atrás, non che conto os anos que levaba eu mal. A raíz daí, soupe que tiña hernias discales, o sea, que che descubriron cousas que de momento non te molestaban. O sea, daí tirei por moitas cousas que non sabía nin que tiña. Se nos está vendo alguén agora mesmo que se sinte identificado, que é o que ten que facer? Pois mira, ten que asumilo, ten que vir á asociación, se vai encontrar con unha gran familia, porque entre todos somos unha familia. Onde estades, Marina? Na Farixa, onde está a Ixiña, e ali temos a nosa oficina, de 9 da mañá a 1:30 da tarde.
O teléfono non che podo dicir porque non o sei de memoria. Bueno, pero... Porque é algo que nos falla a todas, a memoria. Pódese buscar en internet sin sin problema. Sin problema ninguna. Ahora sí che digo que a memoria tamén nos falla muchísimo. Porque a cabeza, eu teño unha manía que digo, eu creo que é o meu corpo que cando teño un dolor, yo transmito á cabeza, pero a cabeza devolve o equivocado ao corpo. É como un descontrol no punto do dolor. Entonces, estamos sempre así. Entonces a cabeza traballa moito. Enviamos un tirón de orellas a quen hai que enviarlo, que é quen non axuda e quen non colabora. Eso mismo. Neste caso o Concello. O Concello nada. E animamos a todo mundo que se sinta identificado, que xa este diagnosticado e non coñeza a asociación, que se achegue ali a Aixiña. Sin problema ningún lle van a informar, sin ningún problema, vai a ser ben recibida. Moitísimas grazas, Marina. Gracias a ti por ser tan amable e por concedernos esta entrevista. Como non. A todos vostedes tamén, como sempre, moitísimas grazas por estar aí.